cidades, xentes de outros reinos. Benvidos todos a Pontedeume. Antes de dar paso ao pregoeiro oficial deste primeiro Feirón Medieval dos Andrade, e como parte representativa da comisión organizadora do mesmo, teño o honor de dirixirme a todos vós para transmitirvos a inmensa emoción que sentimos por chegar hasta este momento despois dun ano de traballo. Cando a idea de celebrar un evento como este comezou a rodar, sabíamos que non iba a desfallar. Agora estamos todos aquí, dispostos para disfrutar duns días nos que recordaremos o noso pasado e o inmenso legado que os nosos ancestros deixaron na vila. E en estes 3 días queremos que vos invada o mesmo sentimento que temos nós. Grazas a todos os que de alguna ou outra maneira axudáchedes a que isto fose posible. Muchas gracias y buenas tardes. Desde este alto balcón pregonar quiero, en esta plaza mayor, testigo de 1000 sucesos. Levantar quiero la voz para que suba por el monte y toque el cielo, y luego baje a la ría del uno al otro extremo. Oíd, vecinos, venideros, peregrinos, caminantes, aventureros, comerciantes, buhoneros, mareantes, los que estáis de pie o en las terrazas, los que ahora trabajáis con las manos, estáis en el paro o jubilados, niños, mayores y ancianos, hombres y mujeres, almas de ambos los dos sexos, oíd, oíd lo que tengo que contar. Así lo dijeron y así lo digo yo. Muchas gracias y feliz Navidad. Benvidos ao primeiro Feirón Medieval de Pontedeume. Estamos a sábado, segundo día do evento, e podedes ver que aquí hai, aparte de moita xente disfrazada e moita xente de cotilleo, podedes ver chiringuitos de todo tipo, de comida, de agasallos, de material feito a man, de comida, máis comida, porque hai moita comida, aquí cheira comida moitísimo. E co risco de que España xogue nos deixe sin xente, pero bueno, é un risco que hai que ter. Este feirón en todo terreno que temos así en Pontedeume animou moito a vila e arredores. Festa na rúa, música na rúa, espectáculos na rúa. Agora vai haber un espectáculo de cetrería. Bueno, eso, moitísimas cousas que poderedes ver aquí no primeiro Feirón Medieval de Pontedeume. Temos comida, temos música, temos máis comida, temos xente disfrazada, temos máis comida. Que hai de comer? Que hai de comer? Aquí hay de todo, aquí tenemos un churrasco buenísimo, una buena calidad, una parrilla gigantija, tenemos criollos, tenemos unos choricitos muy buenos, morcillas, pan con tomate, catalanas, patatas bravas, pimientos de patrón. Mi ma, ¿de dónde sois? De Castellón de la Plana. Mi ma, ¿y eso queda? Eso queda pues cerca de Valencia, unos 60 y tantos kilómetros de Valencia hacia Barcelona. ¿Cómo ves esto? Esto lo veo fabuloso, muy buena, muy buena. Estamos encantados de conocer Galicia. ¿Fuisteis a alguna feria más? Sí, hacemos toda Galicia entera. ¿Sí? Sí, ahora venimos de Lorenz, ¿No hacéis una especie de ranking de qué tal va, este está mejor, este está peor? Estábamos, la información que teníamos era la primera vez y estamos contentísimos de estar en ella. Bueno, pues me alegro. ¿Y qué tal funciona la cosa? ¿La gente come? Bien, la gente come. ¿Tiene hambre? La gente traga. La gente lo traga ya, ni mastica ni nada. Son como yo no como, yo trago. De aquí para aquí, directo. Sí, son impresionantes, la gente muy buena, muy social y muy buena. Bien, esperemos que así se mantenga. Esperemos. Muchas gracias. Venga.
Comezamos cos músicos, non? De onde sodes? De Asturias. De Asturias. Bueno, que tal? É a primeira feira na que estades? No, llevamos 4 años haciendo ferias como Cabra Loca, como este grupo. Cabras locas. Y con cabras locas, ¿no? Porque la lleváis de bombo. Sí, sí. O sea, nos la comimos y bueno, nos daba pena tirar los huesos y vamos a hacer algo con ella. Bueno, que tal? En comparación, home, para ser a primeira feira, en comparación con outras feiras ou tal, vamos a ser malos, é unha pregunta un pouco chinche. ¿Qué tal en comparación con outras feiras? Muy bien, mucha participación de público, no se ve tanto normalmente. Sí, o sea, para ser la primera que hacen aquí yo la veo muy bien. A xente ven? Sí. Boa xente? Sí. Bueno, habrá algún chinchón, ¿no? Esa se che escapou unha nota. Aún no digo ninguno, pero bueno, si aparece alguno tengo aquí mi Ah, vale, bien. Anti-chinches. mamones. Bueno, o que máis vos gusta de todo isto? O que máis? A festa e a xente, A xente. claro. E esta tamén. Tamén, hostia, buenas pero tamén Hostia, lo buena. Hay muchas también, ¿verdad? Que nació tonto el otro, ¿viste? comemos todos los días, pero bebemos algunos nada máis. Entonces, claro, yo resalto el beber antes que el comer en estas cosas. Bueno, aquí resaltan as tías buenas. Sí. Hai bo material no Verdad norte. sí, bueno, decías que en comparación con otras ferias, oye, hay ferias que no, hay tantas, oye, hay todo hay que decirlo, ¿no? ¿Ah? E o malo, que están ocupadas. Sí, probablemente, tengas razón, sí. Non, a ver, o malo, así, algo que en comparación a outra que lle falte a esta, que teña que mellorar para o ano que ven ou tal, idea, requisito... Subir el sueldo a los músicos, por ejemplo. É unha boa idea, ou pagar os reporteros tamén, por exemplo. Mira, vamos a hacer un frente común. Bueno, alégrome moito de falar con vos, de que amenicede la festa pola rúa cada 2x3 e espero vervos no segundo, terceiro, cuarto, quinto, vale? Encantado, chicos, encantado. Bueno, Alejandro, explícanos en qué consiste todo isto que está montado aquí. Bueno, pois isto é unha exposición de aves rapaces na cal temos 3 águilas de Harris, temos 3 halcós, un halcón peregrino, un híbrido de sacre por gerifalte, un halcón lanario e logo na zona de aves nocturnas temos un búho real centroeuropeo, un autillo africano de cara blanca e un búho de Virginia. Estamos aquí 2 días coa exposición de aves rapaces e durante os 2 días tamén facemos exhibición de vuelo libre das aves. É moi complicado domesticalas, maestralas? Mais que complicado é constante, porque teñen que voar todos os días e hai que controlarlles o peso e hai que pesar a comida porque estes animais móvense por fame, non como os cas que lles enseñas e lles queda aprendido. Non, estes teñen que comer, pero ter fame o día seguinte para traballar. E como che deu por domesticar aves rapaces e non cans ou nenos? Porque os nenos son moi complicados e os paxos si me canso vendos. Moi ben, pois, moitas gracias. Temos aquí a un auténtico cabaleiro. A ver, sodes de aquí? Hola, soy de Betanzos, mi nombre es Jesús y llevamos cerca de 10 años haciendo torneos medievales y nos dedicamos un poquito a esto por hobby. Sendo de Betanzos, como ves o feirón de aquí de Pontedeume? Ya iba siendo hora que un entorno como Puentedeume no hiciera algo por el estilo. De verdad que sí, yo desde que conozco Galicia, yo no soy de Galicia, yo soy de Madrid, siempre que vine a ese torreón siempre quise saber la historia de este pueblo. Entonces, por lo tanto, para mí es un halago estar aquí este primer año y poder disfrutar de esta feria medieval. Muy bien, pues moitas gracias. Es un placer. Gracias. Igualmente. Espero que os haya gustado. Sodeis vos, ese rei sordo, famoso pola vosa loita contra os meus amigos e cabalis das miñas terras. Que queredes, Leirán? Señor, eu son rei sordo e solicito de vos que me escoitedes, xa que falo en nome de todos os campesiños destas terras. Ben, falad. Tenemos exención de encabezamentos, xa sexan foros ou francos, de non pagar en moedas, fuensandeiras e martingalas por cabezas de persoas.
Así mesmo, facultade de carga e descarga no Peirao e en todo o litoral que comeza na vila, chegándose en impedimento a Tamarola. Tamén, ten mollos de sal e franquicia para que cada veciño teña liberdade para adquirir 10 varas de pano para o seu vestir e o da súa familia. Que máis necesitades, vida? Como vos atrevedes a demandarme todas esas peticións? Non sabedes, Vidán, que as vosas vidas, terras e posesións me pertencen por dereito de herdanza. Desguiádevos. Señor, escoltadenos peticións polas boas ou verémonos na obriga de levantarnos contra a vosa casa. Retirádevos, Vilán, ou seredes condenados a pasar a vosa vida nas mazmorras do Torreón. ¡Avance! Que teamos de seguir, o vereme da obriga de mandar vos cabales contra vos. Xentes de Pontedeume, non nos queda máis remedio que morrer matando, xa que polas boas non imos acabar nada. Bueno, estamos aquí con dous persoaxes moi importantes da corte de Pontedeume. Hola, quenes sodes? Cristina e Carmiña. E sodes de aquí, de Pontedeume? Pontedeume, nacida en Pontedeume. No? Ti de onde es? Yo soy de Gijón, pero vivo aquí hace muchos años. Moi ben, como vedes que o pobo? Hombre, maravilloso, unha novedade increíble porque o pobo se presta para eso e nunca houve unha feira medieval. Estamos encantadas, felices e orgullosas, polo menos. E estes traxes que os mercaches o fixeche? Somos as irmáns do Conde de Andrade e temos que vir adaptadas ás circunstancias. Home, claro, pois guapísimas, Son feitos, eso iso preguntar. Sí, claro, sí. Os fixemos nós. Moi ben, pois moitas gracias. Nada, a vosotros. Moi boas, seguimos xa caendo a noite e preparando a cea medieval. Estamos con Chus, presidenta da Asociación de Comerciantes de Pontedeume. Que eso en cifras e letras é un pouco máis abreviado, non? Sí. Bueno, que tal? Moi ben, pois creo que é un éxito rotundo, un éxito de xente, un éxito de implicidade do pueblo, se implicaron moitísimos, disfrazaron moito, bueno, disfrazarnos, se vestiron de época. E, bueno, moi ben, creo que un éxito arrollador. Implicaste desde o primeiro momento, igual que Edu? Sí, Comemos a cabeza desde o principio, igual que a nos. Estamos na comisión, somos 6 personas. Chegou un domingo con resaca e dixo, chicos, teño unha idea! Sí, genial, sí, foi estupendo. Ademais, Edu ten moita forza e nos dá forza a todos, que é un neno que ten moito Sei que fixo falta, un pouco de cabezonería, non? Sí. Bueno, o mellor da feira? Eu penso que mirar a cara de felicidade de todos e a cara de complicidade e de que estamos todos aí a unha. Eso foi porque acaba de ganar España, creo. Non sei. É broma. Levan coa cara esa Non todo sei, non me gusta moito o fútbol. Levan coa cara esa toda a fin de semana. En realidad non sei que falaron de que deixamos o listón demasiado alto para o ano que ven. Pois igual sí, que xa metimos moitas cousas, pero bueno, habrá que inventar outras novas. Hai que dar sorpresa sempre, non? Bueno, pois encantado, a ver se mañá sigue igual de rotundo xa para pechar. Sí, penso que sí que vai ser un éxito total. E a preparalo xa, que este xa está falando de preparar o do ano que ven, que descanse a fin de semana. Non se pode descansar. Bueno, encantadísimo. Igual, moitas gracias. Chao. Hola, contanos, que temos aquí nesta praza? Pois aquí parece que hai unha xogos infantís para tamén hai cerrado para nenos de 0 a 3 anos e o resto para os rapaces máis maiores, xogos de madeira Tes os fillos aquí, por aquí? Sí, teño a filla aí, está merendando. Es de aquí, sodes de aquí? Sí. E como vedes todo o pobo? Ben, está ben, calquera iniciativa destas que se poda traer moita máis xente ao pobo está ben. Para o comercio, para os bares, eu penso que é unha boa iniciativa, sí. Pensas que está respondendo ben a xente? Eu penso que sí. Xa onte houve moita xente, foi venres, pensamos que
Hubo moita xente, hoxe hai moito máis. Está ben, sí. Bueno, pois moi ben, moitas gracias. Como te chamas? Eva. Que tal, Eva? Gustache moito isto? Sí. Que é o que máis che gusta de todo isto? Eso. Ese chico, gustache moito ese chico? De que vai disfrazado? Que é o que máis che gusta de todo isto? Que é o que máis che gusta? Los burros. Os burros, montaches? Montaches? E que tal, corren moito? Ou van despaciño? Van despacio. Sí? E portáronse ben os burros? Sí. Sí? E ti como te chamas? Ven. Ven, Pablo, ven. Que tal, Pablo? Oye, que che medrou por aquí pola cara? Es que me la pintó mi madre. E que che pintou? La barba. La barba? Sí. E de que vas disfrazado? Pues de trabajador. Destruir el castillo. Vamos a destruir el castillo. Sí. Muy bien. Bueno, a ver, ¿y ti qué? ¿Cómo te chamas? Carlos. Carlos, ¿y de qué vas disfrazado, Carlos? De medieval. ¿De medieval? ¿Pero de qué medieval? ¿De artista medieval? ¿De pintor medieval? ¿De qué? De arquero. Ah, a ver, ¿qué máis te gusta de todo esto? Todo. Todo? Non hai nada que non che guste máis que nada? Máis de todísimo, de máis, de todo? El ping-pong. O ping-pong, bueno, o ping-pong, ti crees que o ping-pong é un deporte medieval? No. Non creo, non? No. Nin o fútbol? No. Quen xoga hoxe? España. E vas a ir a ver o fútbol ou vas quedar aquí? Voy a ver o Trampolleiro, que es... Vaite, hai que quedar aquí de festa. E ti como te chamas? Carlota. Hola, Carlota. E de que vas disfrazada? Vas disfrazada de Carlota. Que é o que máis te gusta de todo isto? Lo de tirar la pelota en donde se queda. Que, como baloncesto, máis ou menos? Sí. De metelo nun furado? É o que máis te gusta de todo? Hai moitos nenos por aquí? Sí. Bueno, chicos, saludades a cámara. Sí. ¡Amor! ¡Amor, enanos! Moi boas, entran todas, eu creo que sí. Bueno, temos xente de todo tipo, xente que está de colaboradora, xente que está disfrazada porque sí, non? Porque lle apetece. Que tal a experiencia? Traballachedes algunha vez en algo desto xa? No. É a primeira vez? É a primeira vez. E que tal? Moi ben. Como vedes todos, chicos? Como vedes? Como vedes? Que iba sendo hora xa de que fixeran algo así en Pontedeume. Bueno, vedes movimento ou non? Faltalle algo que lle falta? Eu creo que non. Estupenda. Volver o ano que ven a facela. E que a xente se involucre aínda máis. Aínda máis? Fuchedes algunha feira xa, anteriormente? Sí. Arriba da historia. E que tal? Moi ben. Comparación? No ranking, onde queda? Eu creo que ben, De onde sodes, tíes? Eu son de Ourense, pero vivo aquí en Pontedeume. Bueno, temos unha ourensá, temos unha viguesa que ven sendo a cámara, un eumés adoptado en Santiago. Unha do mundo adoptada en Pontedeume. Bueno, pois que disfrutedes, que pasedes ben, a ver se hai máis chichiña e menos coche. Sí. Pode ser. Que veña xente a pé, ao cabalo. Aquí estamos con xente que saltou no tempo, pasou da era moderna do século XXI á Edad Media, sin un chimpo. Que tal? España ou feria medieval? España ou feria medieval? Feria medieval. Feria medieval. Feria medieval. España. Aquí hai dos futboleros, xa decía eu que aquí non funcionaba a cosa. Ti non vas ver o fútbol? Mentira, cochina. Eu non, aquí a feria medieval. Bueno, que? Disfrazadísimos, non? A noite. A tope. Por la noche, sí. Amenazan pola noite, sábado noite, cervecita e traje. A ver, o que máis vos gusta? Quen fala? A ver, quen fala? Carmen, dalle aí. Carmen. Es burrito. Esto. O que máis lle gusta? Aí temos unha tropa de burros. Bueno, o que menos vos gusta? O que menos? Que hai calles sin decorar aún. Sí, debería haber máis espacio decorado. Hai moitas obras, pero bueno, as rúas con obra non están decoradas, aínda menos mal, porque senón meter a xente por aí é peor que, non sei, un borracho coxo un sábado pola noite, non? Bueno,
Chicos, pasadeo ben. Vale, vale. Que vos vexo moi disfrazados, que dentro de un rato vos vexe disfrazados, e non vos vexe sentados nunha terraza vendo partido. Bueno, eu contigo xa non falo, Bruno, non falo contigo. Veña, chicos. Venga. Estamos con un compañeiro que resulta que repite, estivo na Spotaku, no Spotaku hai unhas semanas, e agora temos aquí na feira medieval. Este tío salta de tempo en tempo, de disfraz en disfraz, de posta en escena en posta en escena. Que tal? Non podía faltar o máis friki da vila aquí disfrazado, participando no feirón medieval. Pois moi ben, está moi ben, a mí está me gustando máis que o de Betanzos, Máis que o de Betanzos, dixo moita xente, tío, pero non se pode decir eso xa dun día pa outro. Joder, pero aquí hai moita máis xente e participa máis a xente da vila, está máis disfrazada. É unha sorpresa para moitos dos que estamos aquí. Ten moi boa acollida, para ser o primeiro ano. Bueno, de que vas? É unha roupa un atuendo de noble, que no século seguinte xa sería propia dun burgués tamén ou así, pero nesta época, no século XV, isto nada máis a flora. De momento vamos a ver se degustamos aquí o churrasco, a ver que tal vai. Sí, señor, que temos cenita medieval, aí están animando toda a xente, quentando estómago, non? Que teñen fame, carai. Bueno, meu, a ver, na próxima feira, que? Feira futurista, ali vas a estar vestido de marciano. Creo que en Cabanas, contaronme, non sei se é verdade, que en Cabanas, ao acabar este mes, hai unha feira pirata. Como a isto, fan os mesmos, pero pirata, porque xa que aquí hai medieval, está ao lado, pois pirata. Pode estar bastante ben, Si se nos dá por pasar por ali, seguro que te vemos ali, vamos. De barbachunga. Seguro, ali con miña espada. Meu! Hasta o próximo feira, hasta o próximo rollo, non faltamos para facerche unha entrevista máis. Venga, home, cando que irade, diviértete. Veña, vamos. Hola, estamos aquí a terceiro día de evento cos actores que se encargan de representar todos os espectáculos das rúas. Como os chamáis e que estáis haciendo? Yo me llamo Carolo, particularmente, encantado. Y el grupo se llama La Recua Teatro y es un grupo de teatro en general y particularmente en este caso de animación de eventos, como es la feria, mercados medievales y demás, que lleva 10 años funcionando como tal. Yo me llamo Didier, soy belga aparte y nada, yo llevo también años haciendo animaciones de mercados medievales y por Coruña y en este pueblo es la primera vez que personalmente vengo. Voy y vengo. ¿Y cómo veis esta primera feria medieval? A mí me ha gustado mucho, yo particularmente no había estado nunca en la localidad, me ha gustado ya de por sí, y la feria la he visto muy bien, muy apañadita, ¿no? Muy bien colocado todo, muy bien decorado, muy agradable, me ha gustado mucho, pero poder volver años venideros. ¿Y la gente qué respuesta da a lo que hacéis? Pues fantástica, la verdad, parece que disfrutar bastante, lo hacemos muy bien, pero la verdad es que es un público muy agradable y muy participativo y no ha costado mucho tampoco encontrar gente que nos ayude en las acciones y que se involucre y que juegue con nosotros. Y muy divertido, muy agradable. Bueno, pues muchas gracias y suerte con el espectáculo de ahora. Se me haya tenido que casar con esta arpía. Vamos, que tú ya estás casado, papá. Papá, que no. Papá. Y estoy sospechando que sí. Estou con dous homes que se forjaron na batalla, que están, botando sudores de todas as cores pola calor que fai. Estamos no terceiro e último día do feirón medieval, do primeiro feirón medieval de Pontedeume. Vos vides sendo? Yo me llamo Manolo. Yo Manelo. E veñen sendo eses dous espadachíns que cortaron de todo, sabes? Si os pos nun campiño a cortar o mainzo,
Queda aquilo de maravilla. Bueno, cando empezachedes a darvos de paus? Bueno, pues empezamos hace aproximadamente 2 años. Teníamos un club de tiro con arco y una escuela de tiro con arco, y al empezar a ir por los mercados medievales, pues vimos la necesidad también de incorporar la disciplina de la esgrima antigua a nuestras actividades. Y fue empezar la escuela de esgrima antigua y perfeccionarnos en los tratados de armas y distintos manuales que existen, y hasta llegar aquí. Bueno, tamén é certo que xa se me esquecía, tiro con arco. Temos tiro con arco tamén aquí no Feirón Medieval. Que tal de xente? Que tal a xente? Bueno, la gente bastante acoplada a la feria esta. Se porta bastante bien, simpáticos. El pueblo se presta para ello. Moito disfraz, dixeron. Bastante, bastante. Y nada, cafeterías, o sea, calles, puestos, se prestan bastante bien para ello. Pois encantado de falar con vos, encantado de ver outro posto máis dos moitos que hai, e agardamos vervos o segundo evento, terceiro, cuarto, o quinto, e dentro de pouco con domador de leóns ou algo, non? Facendo unha disciplina nova ou algo. Sí, a león ya pouco... Circo de pulgas, circo de pulgas. Pero bueno, esperamos que sigades enteiros, vale? Estuvo moi ben, a xente gustoulle moito toda a pelea de esgrima. Vale, encantado, chicos. Encantado. Veña. Estamos con Manu Moares, un veciño máis da vila, outra persona de Pontedeume, que lle pode sacar un pouco de chicha a todo este asunto. Fuches algunha feira medieval xa algunha vez? É a miña primeira feira medieval. A túa primeira da túa vida? Pasei unha vez pola de Coruña, pero medio estrangles. Ai, mira cantas cores, non? Pasaches claro, así a toda... porque máis estaban todos pechados, pasei a mala hora. E dixen, a min isto da feira medieval non é o meu. Bueno, tamén é a hora do vermú, non sei se se estilaba na Idade Media, pero bueno, que che parece? Ben, gustoume, ben. Como está a vila? Impresionantemente bonita e preciosa, xente de todos lados. Sempre sei, os domingos pola mañá, aquí sempre baixamos os mismos a beber os viños. Sempre somos os mismos. E hoxe somos os mismos e outros un mogollón deles máis. O sea que perfecto, ben, moito ambiente, eu encantado. Que lle pedirías a segunda feira medieval? Que botaches en falta? Xa non che digo comparando con outras ferias, pero comparando co que ves na tele, nas películas ou... Parece unha pregunta desas de fútbol, cando metes un gol. Na seguinte partido, que che gustaría marcar outro? Pois aquí é igual, non? Unha feira tanto como tan boa como esta, ou mellor, non? Ben. Como non coñezo outras... Disfrazácheste? Sí. Que? Con uns colegas a tocar para animar un poquinho a feira e para, bueno, sacar uns cartiños que sacamos polo menos para as cañas. Sacaches? Con cual estamos xa encantados. Tocaches con alegría, entón. Con alegría e con bríos e con bríos. Bueno, ben, eu encantado, sí. Tripimos, patripimos. Cando vexamos a Eduardo vamos a decir repite. E feliciteino, sí. Bueno, porque xente que traballa, que víchelo voando, porque el non vai pisando no chan xa, el xa non vai pisando no chan. Pisa estas ervas secas, non? Xa vai, sabes. Bueno, meu. Veña, encantado. Vémonos, vale? Igualmente. Moi boas, seguimos no terceiro día do Feirón Medieval. Estamos todos cansos. Estamos con ganas de sexta, pero tamén con ganas de festa. Que faz, tío? Este é o actor que nos mataron unhas cantas veces ali na representación do Torreón. Que tal, actor? Ben. Moi ben, vese que é un tío de palabra, que sin guión non fai, vamos, improvisación ninguna. Bueno, que tal a actuación? Eu creo que estivo bastante ben. Un pouco de improvisación e logo outro pouco máis. E logo xa non nos aprendimos o guión, pero ben. Alégrome, bueno. Berramos moito. Creo que de xente ben. Que tal a xente? Pois o podes ver. Petado todo o día. Un non parar. Sí, o sea, eu estou contentísimo de que haxa tanta xente porque me encanta que se faga isto e que se repita. Ahora, se fora en calquer outro sitio diría que merda, que de xente, de verdad, que agobio, que horrible, que... Tamén é certo. Que é o que destacas Logo me di, está sonando o móvil. Sí, pero eu son un profesional que non collo os teléfonos cando llevo a facer entrevistas ou cando vai facer entrevistas. Volumen. Bueno, que é o que menos che gustou de todo Petate? O entrevistador.
Ben, con diferencia. entón xa sabemos que é o que hai que mellorar para o ano que ven. Sí. O entrevistador. Claro, claramente. Hai que cambiar, entonces hai que cambiar as tornas, poñemos a reporteira a que está grabando, pero ahora pregúntame que é o que máis me gustou. Que é o que máis che gustou? A que grava. A que grava. Bueno, pues nada, aparte de eso, fuches algunha feira medieval máis? Sí, bueno, fun algunha vez a de Betanzos. E comparando que? Como comparas? Bueno, a ver, Betanzos é outro mundo, Ponte pero... en modo crítico de cine medieval. A ver, Betanzos leva 12 anos, é outra cousa distinta. 13 cando se faga este ano. Sí, nos dicen por el pinganillo que 13. É outra cousa distinta, pero esta... seguro que estivo moito mellor que a primeira vez que se fixo en Betanzos. Estou convencido deso. Aí está. Aí 13 anos xa non te acordabas ti de como foi, non? Non estaba eu ali. Agardamos te ver o ano que ven, pero xa de actor rompedor, de non parar, de estar de aquí para lá, e subirte ao torreón, tirarte, voar, bueno, a ver se morro 3 veces en vez de unha. Aí está. Vale, e ben morto, con sangue e todo, tripas e bueno, me dirías que non estaba ben morto, que me dixeron que pesaba kilotones, ¿no? Bueno, chicos, encantado, a ver si nos vemos na segunda, na terceira, na cuarta, na quinta, octava. Por certo, chamabaste? Juan. Encantado, Juan, eu son Antonio. Bueno, pois eso, e ti eres? O xordo de Roy. Moi ben, es un Roberto. Bueno, chicos, seguimos por aí, va. Sí. Bueno, benvida a Pontedeume, es da vila? Sí, son. Que tal o evento? Que tal? Que che parece todo este feirón medieval? Sorprendente, moi sorprendente. Para bien, en todos os sentidos. Agardabas tanta xente, agardabas tanto espectáculo? Ni mucho menos. Que tal se moveu a vila? Que opinas? Como ves? Moi bien, en todos os aspectos, moi bien. Sí. Fuches algunha feira máis, algunha vez? Sí, estuve na de Betanzos e na de Coruña. Que xa entramos a forte, Eu deberíamos de entrar a saco. Entra forte. É que isto se fixera cada ano. No ranking entra forte, entón. Bueno, miña opinión que pasa, algunha opinión ahora dun amigo que acabo de encontrar de Emilio, que tamén estuvo na de Betanzos. Mellor que a de Betanzos. Mellor que a de Betanzos. Non é que entremos ben, entramos demasiado ben. Demasiado ben. Demasiado arriba. Son moi a un mes, entonces pouco... Tira da terra. Entendes? Bueno, sí. Meu, que disfrutes. Vale. Vémonos. Veña. Bueno, seguimos, estamos no derradeiro día de feirón medieval. Estamos con outro veciño da vila. E a ver, que tal? Como vai? Ben, de maravilla, estamos encantados, home. Praia ou feirón medieval? Feirón, a praia xa xira mañá, home. Logo. Feirón non hai moito. O día, Que tal as cativas? Tes unhas fillas, non? Que andan por aí, se disfrazaron? Non. Non se tunearon nada? Este ano non se animaron, pa ano que ven. Bueno, moito disfraz vimos nós. Sí, moita... o pueblo meteuse. De que vas disfrazado ti? De comedor de pan, vas disfrazado de comedor de pan. Bueno, a ver, o que máis che gustou da feira? O que máis... Fuches algunha feira antes? Sí, Ferrol, Betanzos... E que, en comparación, que lle falta, que lle sobra, que... No, penso que esta está máis animada, as que fun eu... Debe ser porque é o primeiro ano. Está todo o mundo que rompe, non? Non como Betanzos, que xa ten non sei canto... Claro. E xa están cansos de facela, non? Deben de estar cansados, pero aquí, non sei, mellor... Algo para mellorar para o segundo ano, para decirle ao jefe, eu, e quedar guai. Para decirle ao jefe. Claro, mira, se me ocurrió. Que se te ocurre? Algo que lle vexas ti que esta cousa un pouco floja en algo? No, debían de animar máis a xente, joder. máis actores pola rúa ou algo, non? Eso, máis atraccións durante todo o día, non só polas mañás e ala, xa está. Bueno, que saibas que hai actuacións pola tarde, tamén é pola noite, Pero en donde? Alá arriba... Van e veñen, ti non estás no día. Carai, pois allá anduven todo eu creo que en realidad o que vamos necesitar son máis puestos de información. No, allá anduven todo o día por aí, ou iban a outro sentido, porque eu iba por alá arriba, tío, non escapabas deles. Bueno, meu, encantado de verte, de falar contigo outra vez. Hasta o ano que ven. Vale. Estamos con Eduardo, que ven sendo o organizador de todo este movidón de fin de semana que temos aquí, que é o feirón
medieval de Pontedeume, o primeiro feirón medieval de Pontedeume. Que tal? A último día, xa de tarde, xa sin voz, que tal? Bueno, a verdad que ben, estamos todos moi satisfeitos, moi contentos, sabemos que a xente da vila tamén está moi contenta, e o mellor é iso, que Pontedeume ten un gran ambiente. A estas horas son as 7 da tarde, un día de playa magnífico, Pontedeume está cheo. Con dicir iso xa abonda, xa é suficiente simplemente con ver a xente que hai aquí. Vamos ter que crear traxes medievais de verán, porque a xente se disfrazou hoxe un pouquiño menos pola calor que vai, non por outra cousa. Sí, sí, a verdad que sí, porque non sei a canto estaremos, pero estaremos a 26, 27 grados perfectamente. Tranquilamente. Entonces sí, hai que buscar alternativas. Bueno, a ver, sábado pola noite, borrachera, e de repente pásache pola mente facer un feirón medieval e empezas a enredar a xente. Que? Como saliu o cousa? Bueno, a verdad que, eso sei un pouco falando ca miña moza, un día falando de cousas que se poderían facer en Pontedeume, e tamén propuxen un concurso de ideas nunha páxina web que teño de turismo aquí de Pontedeume, e realmente en medio serio, en medio en broma, a miña moza e eu fixemos unha aposta, e eu lle dixen que quería intentar facer unha feira medieval, e ela me dixo que iba a ser imposible facela, e me debo unha cena. Pero unha cena das boas, digo eu. Das boas, das sí, boas, sí. Porque isto foi un resultado que creo que nin ti tiñas pensado. Pois non, nin eu, nin ninguén. De feito, pois, cando empezamos un pouco a traballar para poder chegar hasta aquí, as pedras que tiñamos medo de encontrarnos no camiño estuveron a punto de botarnos para atrás, porque a veces pois a ansiedade, as ganas de facer cousas que se che caen, cousas que tes pensadas se che botan atrás, a veces chega un momento que dis chegaremos a bon porto, é complicado, é moito traballo, a veces sin sabores, noites sin dormir pensando en cousas, pero bueno, a verdad que agora recoller os froitos é máis bonito. Ti crees que agora xa, si vai haber segundo evento, que o haberá? Pois... Ti crees que para o segundo esas pedras despexarán, pesarán menos? Sí, mira, pesarán menos porque... A ver, unha costa un poquinho máis inclinada hacia baixo. Claro, mira, ahora temos a experiencia, que eso é bon. As dificultades que encontramos este ano, pois simplemente hai que pulir certos detalles para mellorar cada ano un pouco máis, pero como que en di os mimbres xa están feitos. Sí, señor. E agora creo que contamos con algo a favor, que conseguimos demostrarlle a xente de Pontedeume que isto é posible, e que agora, se queremos chegar un pouco máis lonxe, pois vamos a ter que axudar entre todos un pouquiño máis. O mellor é cantos máis espectáculos podes ofrecer á xente mellor. Ter a maior variedade posible de eventos no programa, eso che fai que a xente teña un motivo para salir da casa e vir a Pontedeume a disfrutar. Entonces, vamos a intentar pelexar por máis cousas para o ano que ven, máis representacións, máis espectáculos, cousas para os nenos, eventos, e bueno, e intentar pulir pequenos fallos que tuvemos este ano para que eso, que sexa mellor o ano que ven incluso. Bueno, meu, alégrome moito de que tuveras esta idea. Nos que sempre somos de barrenar mentalmente toda a miña tropa e eu, de andar dicindo e barrenando o aire, pero non temos muller co que apostar. Vale, hai que buscala. Pero ti empecinaxeste con ela e a cena e tal e cual e a cabezonería que tes, que me dixeron que ti ou consigues ou nada. Sí, sí, sí. É a persona adecuada para levar a cabo isto e así saliu e así o bichetes na reportaxe. Bueno, meu, encantado de entrevistarte. Gracias a vos por vir. Felicidades por todo, tío, porque é unha pasada. Bueno, pois veña a disfrutar. Veña.